Desde aquí, desde o Concello de Parada de Sil, desde a aldea de Caxide, donde gracias ao plan único que o meu grupo municipal loitou para que eso fose así na Diputación, pois é posible para que se poidan incluir no orzamento dos concellos e logo despois os alcaldes, que somos os que mellor sabemos onde fan falta facer as inversións, pois facemos os traballos. Neste caso, na aldea de Caxide, fixemos unha millora no abastecemento de augas, pois evidentemente este é un abastecemento de augas que fixeran os veciños fai máis de 50 anos a man, con unhas condicións moi precarias, un material moi precario. Entonces tiñamos a parte de arriba da aldea que non tiña presión suficiente, entonces meteuse xa unha tubería como Dios manda, que se dice ahora, e entonces hoxe ten pois, presión como se debe ser nos tempos que temos, senón nin funcionaban os calentadores nin nada. Pero importantísimo é que poidamos contar co diñeiro xa para poder incluir nos orzamentos para que, como xa dixen antes, poidamos distribuílo e gastalo no que realmente fai falta nos concellos, que somos os alcaldes en contacto coa veciñanza, que non nos facemos por obra e gracia, sino todo o contrario, paseando as aldeas, falando ca xente e vendo o que é a necesidade. Entonces, con eses criterios, gastanse o diñeiro, pois evidentemente, no que realmente piden e lle compren as aldeas dos concellos.